antes de nada, quero dar os parabéns a Nieves Fernando Vidueira por este merecido recoñecemento, porque a verdad interesantísimo. Tes unha vida dura, pero maravillosa. De moitas cousas que contaches, debe ser pola cercanía de idade, pois son-me familiares, como pois non sei, as mallas. Tamén vivín parte desas cousas, pero ti tes unha vida, a verdad, super enriquecedora. Moitos parabéns. E o meu agradecemento pois a toda a organización desta xornada, ao Consello da Cultura Galega, moi especialmente ao Centro de Documentación en Igualdade e Feminismos. Moitas gracias á presidenta, a María Xosé Porteiro, que é a responsable máxima desta comisión, a Lucía Oca, a Rosi Arcos, a Marián e a todo o equipo que realmente fai que isto sexa posible. Moitísimas gracias por contar comigo e ter a honra de presentar a unha moza como Ana Corredoira, que realmente ten unha vida tamén con poucos anos, que ten 31 anos, pero ten unha vida super interesante. Ana é bióloga de formación e gandeira de profesión, así o ten no seu currículum. Naceu e medrou nunha pequena aldea do concello de Palar de Rei, na comarca da Ulloa, é unha aldea que se chama A Cernada, o lugar onde vive e traballa a día de hoxe. A súa granxa A Cernada, o sea, que lle puxeches o nome da aldea, foi fundada pola súa familia a finais dos 80, un proxecto do que forma parte, como dis ti no currículum, pois desde o momento que tuveches uso de razón. Conta Ana que esa granxa familiar de vacún de leite no ano 2002 iniciou un proceso de reconversión cara á agricultura gandeira e ecolóxica. Desenvolvemento en paralelo cun proxecto de transformación que ela logo contará. Está claro que non me corresponde a min falar desa transformación da súa granxa, que o vai facer ela, e ademais o fai maravillosamente. Comunica que é unha pasada. Eu, ademais de botarlle unha ollada ao seu currículo, digamos, formal, pois vin un vídeo que a verdade é que me deixou prendada, porque é que fala con un amor pola terra e por todo o que fai, que é unha pasada. De verdade que, vamos, vese que disfrutas do que faz. E iso, bueno, pois iso sí que é valor añadido, ademais de ser unha granxa ecolóxica, que é un valor engadido, está claro, o facelo, traballar con amor polo que faz, tamén o é. Ben, vese que a través desa exposición que faz nun vídeo que vin, que foi no ano 2015, creo que é, o sea que tiñas 25 anos, agora nos contará todo o que fixeches a partir de aí, de que ti te volcaches totalmente na túa granxa, pois é que é moi interesante, a parte que vin, me imagino que agora xa tes moito máis que contar, e solamente dúas anécdotas. Unha que me chamou a atención non, pero porque eu o fixen tamén, o de poñer nome ás becerras cando nacen, solo que agora, antes chamábanse Cuca, bueno, cousas así, pero agora ti poslle nome de mulleres feministas, o sea, algo que nos contará que tamén me parece moi novidoso e interesante. Aplicar no rural tamén, verdad, a perspectiva de xénero, que é moi importante. Ben, e por certo, tamén dis no teu vídeo que túa nai, creo que era que che transmitía, de que aos animais lle falta falar. Eu tamén o digo polo meu can, cadela neste caso. Eu tamén teño unha cadela, da que estou enamoradísima, e que sí que é verdad. Eu creo que os animais, se lles queres e o vives, ves que te entenden, e que faltalles falar. Bueno, eu deixo-vos con Ana, que seguro que ten moitísimo e moi interesante que contarnos. Moitísimas gracias por estar aquí.
Bueno, boa tarde a todas, a todos. Moitísimas grazas por, particularmente a Rosa, que foi a persoa que me contactou para estar hoxe aquí, que ademais é unha persoa que quero un montón e que estivo moi presente en momentos tamén importantes e duros tamén do noso proxecto, e sempre terei un recordo moi especial e un lugar moi especial para ela no corazón. E, por suposto, o meu amor eterno a Nieves, porque esta xornada, é dicir, que comecemos a situar a voz e o traballo de Nieves, de todas as Nieves rurais, de todas as Nieves galegas, donde debe estar, é unha cuestión de necesidade e un dereito e é unha obriga que temos tamén as mozas máis novas, non? É un momento de poñer en valor todo o traballo feito ata agora e todo o camiño percorrido para seguir facendo ese camiño cara ao futuro. Por lo tanto, noraboa por esta xornada, por este encontro, e noraboa, Nieves, por todo o traballo feito e, por todo o que está por vir aínda. Eu son gandeira de profesión, efectivamente, é unha cuestión case xenética, porque son realmente filla de gandeiros, son descendente de mulleres e homes ligados á terra, e eu son filla da terra que habito realmente, non? Como calquera nena, calquera cativo, cativa que nace nun entorno rural, está claro que o noso modo de vida, o ritmo de vida, o tipo de relación co territorio nos condiciona enormemente, e eu, a día de hoxe, son plenamente consciente desta circunstancia. Nacín nunha granxa, o meu irmán e máis eu éramos os únicos cativos da aldea, unha aldea que a día de hoxe ten 8 habitantes, tendo en conta que 5 están na miña casa. Éramos, polo tanto, un para outro, a outra para un. O noso parque de atraccións era a granxa, a nosa área de recreo era a granxa. Tivemos a sorte, durante moi poquinho tempo, pero de estudar nunha escola unitaria, un formato que tamén está desaparecendo do noso rural, e, polo tanto, na miña educación tamén xoga un papel clave o territorio e, por suposto, o sector, a gandeiría. Como comentabas, no ano 2002 os meus pais inician un proceso que supón un auténtico punto de inflexión nas nosas vidas e no noso traballo, porque se algo aprendín deles é que hai unha liña moi fina que separa o noso traballo da nosa vida, e isto realmente é un auténtico xeito de vivir, é unha forma de relacionarte non somente coa natureza, co entorno, sino que tamén trascende ao tipo de relacións humanas que temos, que realmente tamén están en perigo de extinción. Ese proceso de reconversión cara a unha agricultura e gandeiría ecolóxicas marcaría realmente un punto e aparte para iniciar un proxecto no que o obxectivo fundamental era a procura de valor engadido. Fixadevos das datas que estamos a manexar, ano 2002, e os meus pais entendían que a produción primaria necesitaba recuperar o valor en orixe se queríamos garantir a nosa actividade e o noso traballo no futuro. E, sobre todo, e coa componente para mí máis importante, se queríamos garantir para as xeracións do futuro un territorio no que a súa actividade fose viable. Lóxicamente, eu vivín isto con 12 anos. Para min, o motivo, a cuestión era que chegaba ao instituto e fachendeaba de que meus pais iban facer unha fábrica nunha aldea. A magnitude de todo isto, lóxicamente, require un pouco máis de madurez, require un poquinho máis de tempo, pero pouco a pouco, criándome nunha granxa, muxindo vacas, e sobre unha furgoneta repartindo leite e yogures, fun entendendo realmente o que significaba para os meus pais o seu traballo. Dadevos conta que formo, ao igual que outros moitos mozos e mozas, parte dunha xeración de mozos que nacen no rural, a que se nos inculcaba a necesidade da formación como un elemento de fuxida, é dicir, fórmate para marchar. Lóxicamente, neste discurso hai moitas componentes e, para min, a máis triste de todas é entender que é o discurso dunha xeración que é a dos meus pais que entendía que o seu traballo e a súa vida non tiña futuro. E que hai máis duro que atopar un discurso no que entendes que todo o teu sacrificio, toda a túa entrega durante décadas non se pode transformar nun valor para os máis novos e para as máis novas. Entón, con ese discurso e con todo o caldo de cultivo que tiña na miña casa, decidín estudar e decidín formarme, pero porque tiña claro, e os meus pais tiñan claro, que ese sería un elemento de valor para o meu traballo. Fixera o que fixera, e decidir o que decidira, se tiña formación, tería a capacidade de facer as cousas de outra maneira. E ese podía ser realmente un punto de inflexión para comezar a traballar no que sería a granxa de futuro e o proxecto de futuro. Así o fixen, elexín a vía máis clásica naquel momento, que era a universidade. Podería haber elexido outra, non é nin a máis válida, nin a única, iso por supostísimo, pero naquel momento sí que quizáis novamente o discurso social nos encamiñaba aos máis novos moito nesa dirección, como un escenario de alternativas, digamos, con máis garantías.
Son bióloga, o meu irmán, que é 3 anos máis novo que a min, é químico, os dous estudamos aquí en Santiago, os dous estudamos mantendo ese tipo de vínculo tamén moi característico das mozas e mozos rurais, e que nos traballábamos na casa. Ademais, era unha necesidade, é dicir, dous estudantes na universidade fora da casa, era obvio que nosos pais non podían remar con todo e que estaban facendo un esforzo descomunal para que nós puderamos ter esa formación a que eles non tiveron, neste caso, acceso nin posibilidade. Eu sempre o digo, a miña carreira pagaron as vacas. É dicir, eu puiden estudar grazas a que meus pais ordeñaban vacas. É a única realidade, non tive ningún tipo de axuda, ningún tipo de beca, e foi o noso esforzo e a vontade da nosa familia que nos permitiu lograr ese valor engadido de formación ao noso perfil. No ano 2003 finalizaba para min esa etapa universitaria e é o momento no que decido regresar á casa. Administrativamente, polo tanto, legalmente, eu xa me incorporara á granxa no ano 2002. É dicir, que xa fixéramos todo o trámite de incorporación de mozos ao sector para ir encamiñando un pouquiño que era a estrutura tamén da nosa empresa, da nosa granxa, por decirlo de alguna maneira. Pero en ese 2013, cando decido, bueno, pois que toca de verdade poñerse a aprender. Eu sempre digo, ata aquel momento, o meu irmán e a máis eu éramos man de obra. Lóxicamente, a nós non nos doía a cabeza. É dicir, colaborábamos cos nosos pais, facíamos todo o que estaba nas nosas mans. Eu todos os xoves pola mañá ia de reparto, porque non ia a clase nunca no último ano, porque os xoves era a ruta de reparto por Santiago, e entón eu collía ás 7 da mañá, subía ao mercado de abastos, e subíame na furgoneta con meu pai para repartir, porque realmente era o que quería facer, non? Era no que realmente me sentía útil e no que sentía que estaba apoiando o proxecto e a vida dos meus pais. Regresei a casa e, lamentablemente, esa etapa formativa ou de convivencia xeracional non durou todo o que esperaba ou todo o que necesitaba realmente, non? Porque en xaneiro do 2014 falecía o noso pai. Realmente aí daste conta de que, bueno, podemos marcar moitos prazos, podemos facer moitos plans, pero a vida respetará aqueles que lle conveña ou que decida, pero non respetará probablemente todo o que teñamos pensado para ela. O que sí tiña claro é que me tiña que poñer en acción, e que a decisión estaba tomada. É dicir, eu non estaba ali pois porque tocara, porque estivera na obriga, non? Porque non tivera outra alternativa. E falo dos discursos sociais cando regreso con toda a enerxía do mundo á casa pensando en afrontar a dirección do noso proxecto. Encontrome, claro, un rural, un medio no que se entendía que se volvías á casa era porque fracasaras na primeira opción e non tiñas alternativa, ou no meu caso, no noso caso, porque faltaba unha persoa, faltaba o noso pai e, polo tanto, tiñamos a obriga de seguir co que ali se estaba facendo. Quizás foi máis duro todo iso que a situación en sí, no sentido de que nós tiñamos claro o que queríamos facer. É dicir, a granxa dos meus pais era a nosa vida. A granxa dos meus pais era a miña vida. Non concebía vivir noutro lugar, porque para min unha das cousas máis importantes do meu traballo a día de hoxe, é que me permite seguir onde nacín e vivir aquí. Disto nunca se fala. Nunca se fala do apego ás persoas, do apego ás relacións. Pero que o que tiña claro é que para promocionar profesionalmente non quería marchar, non quería arrincar as miñas raíces para ir a outro lugar. Porque eu son de onde son, o sea, realmente son a nada hacer nada. Esa é a miña casa, é o meu lugar, e teño clarísimo que para poder desenvolvernos profesionalmente e proxectarnos e aportar o mellor de nós, temos que estar ben a nivel persoal. Eu estaba na miña casa, no momento no que a miña nai e os meus avós me necesitaban, puiden estar con eles e puidenos ter preto nun dos momentos máis duros da nosa vida. E hai que reivindicar eso. O rural como unha fonte de relacións humanas e con esa componente emocional que non existe en ningún outro terreo. Esa fórmula, esa vida comunitaria que tanto caracteriza os nosos territorios rurais e que realmente foi o que fixo que se pudera construir o rural que hoxe en día coñecemos e entendemos. O 2014 foi, polo tanto, outro punto de inflexión. Nese momento, asumimos o relevo xeracional, asumimos a dirección da nosa granxa, entendendo que os pilares básicos que asentaran os nosos pais durante os anos anteriores eran tamén os nosos obxectivos e eran o noso proxecto, non? Cremos na agricultura e na gandería ecolóxicas, facémolo así por convicción, isto non é algo que xurdira da nada, dicir, cando demos ese gran paso no ano 2002, tiñamos claro, meus pais tiñan claro, que non todo vale a hora de producir, iso ten unha extensión na parte de consumo, dicir, non todo vale a hora de consumir, pero tiñamos que ser capaces de transmitilo, de comunicalo e de
de alguna maneira, mostrar o valor do noso proxecto. Esa era a cuestión, é dicir, o problema foi que no 2014 tivemos que pechar, para non ser un peche temporal, pero tivemos que cerrar as portas da nosa fábrica. Era unha situación complicada, a debilidade, lóxicamente, a vulnerabilidade que sentíamos naquel momento pola situación persoal que estábamos arrastrando facía que realmente non me sentira capaz de tirar para diante con todo, nin física nin mentalmente. Sabía que o primeiro de todo era que a granxa seguise o seu camiño e que en ningún momento as cousas, se debilitaran. E así foi. Emprendemos ese camiño de aprendizaxe, ese camiño de posta en valor e de recoñecemento tamén do territorio no que estábamos. Eu, cando regresei á casa, non somente me encontrei un entorno, a veces pesimista, non, cun discurso que rozaba un pouco eso, o catastrofismo no sentido de decir, pero esta pobre rapaza que fai aquí, muxindo vacas cunha carreira, continuamente estaba ese discurso rondándome, non? E era incapaz de darlle a volta, non? Porque os meus argumentos non eran suficientes. Eu dicía, temos un problema sobre o territorio, e que o noso traballo non ten valor. E o primeiro que temos que recuperar é a autoestima propia. Recuperarnos mesmas a visión de que o que estamos facendo sobre o territorio é importante. Entón, eu entendía que tiñamos unha debilidade de comunicación. Por iso, unha das cousas que sempre tiven claras cando regresei e cando asumín a dirección do noso proxecto é que temos que comunicar. Por iso tamén un pouco a miña presencia moitas veces en moitísimos espazos que están ligados á comunicación e á divulgación. Trátase dun elemento de visibilidade, por suposto, para nós, pero tamén para o sector. O que necesitamos é comezar a tecer redes entre nós, mulleres e homes do rural, para comunicar o que estamos facendo, para contar o que estamos facendo. Se queremos achegarnos á sociedade, se queremos achegarnos aos consumidores, que son o último eslabón da cadea alimentaria, a cadea empeza en nós, somos o primeiro e máis importante dos eslabóns, e moitas veces acaban converténdonos nun intermediario. Non temos unha voz e calde directa coa parte da sociedade que ten que ver, a través de nós, de que vai a produción de alimentos e que significa o noso traballo, porque temos un traballo de enorme responsabilidade, porque producimos comida, por suposto, pero somos axentes ambientais. Polo tanto, novamente, habitar o territorio significa que o noso impacto a nivel social, económico e medioambiental sobre o territorio é positivo, que persistamos no territorio coa nosa actividade é algo que revirte de forma positiva a toda a sociedade, a toda. E isto é algo que temos que contar, que temos que comunicar, que temos que ser capaces de chegar. E cal é o agravante de toda esta problemática? É algo que detectei moi rápido en canto me asentei novamente, que as mulleres, que éramos probablemente o perfil máis vertebrador e o perfil que máis traballou na articulación do sector a nivel profesional tal e como se coñece hoxe, era o menos visible e o que menos capacidade tiña. De repente encontrome un medio, como digo eu, é dicir, un medio de homes e mulleres, pero un medio pensado por homes na maioría dos casos. A maior parte dos espazos, das estruturas, están diseñadas por homes, pero isto non é fortuito. Isto é así porque son eles, os nosos compañeros, os que están ali onde se toman as decisións. Temos e tiñamos naquel momento xa un problema de visibilidade. A min sempre conto, non, que cando comecei a asistir a cursos, a reunións, a encontros, era curioso porque non había mulleres. Xa non é mulleres mozas, porque realmente tampouco agora é que seamos unha maioría, pero non había mulleres, non encontraba mulleres da idade da miña nai, que realmente é a xeración predominante, xunto coa xeración da miña avoa, pero non, íbamos a un curso de ordeño e non había mulleres. Digo, pero como é posible? Estadesme contando que non muxen as mulleres en todas estas granxas? Imposible, non? Cal é a triste realidade e o triste titular? Porque a veces acabamos convertíndonos en titulares, e é que o que non se ve e non se escoita acaba por non existir. Somos o 50% da man de obra no sector agrario, polo tanto, o 50% das persoas que estamos detrás ou somos responsables da produción de alimentos no mundo, pero realmente non estamos onde se toman decisións. Ali onde se xestiona a nosa vida, onde se xestiona o noso futuro, a perspectiva de xénero non está. E ese é un problema de realidade e é un problema que está sobre o territorio. Podemos entrar a valorar, e podemos facer senón a continuación, cales son os elementos e como foron evolucionando ao longo do tempo, non eses elementos que condicionan realmente a escasa visibilidade ou presenza da muller en moitos aspectos da vida social, pero tamén da vida laboral e, sobre todo, no ámbito do sector agrogandeiro. Pero é unha realidade na que temos que seguir a traballar a día de hoxe.
e na que lamentablemente a pandemia supuxo tamén novamente unha ruptura enorme, porque se non hai presencialidade, se non podemos reunirnos, se non podemos encontrarnos, se non podemos traballar xuntas, non avanzamos. E novamente se retrae todo o traballo que se estaba poñendo en pé nesa etapa previa á chegada da pandemia. Realmente, quizáis como moza, encontrarme con mulleres da xeración de Nieves, mulleres máis novas, ao longo destes anos, fíxome entender a enorme riqueza a nivel cultural tamén que agocha o noso rural. E digo agocha porque todo iso non se ve. É dicir, cando realmente contas isto en determinados escenarios, a xente quédase abraiada. O sea, é como que de repente se abre unha realidade que totalmente descoñecida pola inmensa maioría da sociedade, sobre todo a sociedade urbana, porque sempre está aí ese dualismo, non? De rural, urbano, produtor-consumidor, e nunca nos encontramos no camiño. Dai xorden moitos dos conflitos sociais que están ligados á produción primaria, por exemplo, xorden moitos problemas derivados de que como consumidores non temos unha educación crítica porque nadie nos educou para selo, e porque nunca tivemos a capacidade como productoras de chegar ao outro lado, non? Entón, eu creo que como mozas temos o deber moral de aprender de todo o traballo que se fixo ata agora, de poñelo en valor, pero de seguir camiñando ao lado de todas estas mulleres. Eu creo que o feito de que novas xeracións se incorporen ao rural non implica unha brecha en canto a xeracións, implica traballo conxunto. E eu decato me dá importancia que é non acompañar, bueno, quizáis cos instrumentos e as ferramentas que podemos ter os máis novos, as máis novas, acompañar as mulleres que levan construindo o rural todos estes anos, porque son as que teñen moito que contar e dicir, e teñen que estar aí, teñen que chegar, temos que chegar. Será a única forma de cambiar a estrutura dos modelos productivos, a estrutura a nivel administrativo, a nivel político, etc. Non é fácil, nin é doado chegar, pero, insisto, temos o deber moral de construir un escenario de futuro, non? O presente é o que é. Temos que lograr unha coherencia entre a tradición e todos os avances e todo o desenvolvemento que a día de hoxe está a disposición das productoras, pero con coherencia, xa digo, con equilibrio. E para construir o futuro necesitamos iso. Ahora que se fala moito dos obxectivos de desenvolvemento sostible, hai un único obxectivo para lograr o desenvolvemento sostible no territorio e centrándonos máis no rural: as persoas. Se non hai persoas, é imposible traballar sobre o territorio en materia de sostibilidade e en materia do que sea. E como mulleres e homes, e como mulleres, sobre todo, rurais, temos o dereito a habitar o territorio. E ninguén nos pode retirar ese dereito. Fálase moito da España rural, do rural vaciado, baleirado, etc. O rural sofre un proceso gradual, silencioso, abrasivo de abandono. Esa é a realidade. A min, como muller rural, como rapaza que nacín, medrei e sempre estive ligada e vivindo nunha aldea, mesmo na miña etapa formativa, doime escoitar ese termo. Porque non somos os responsables, nós, os que seguimos aí, nin os que marcharon, son responsables de todo este proceso e desta crise demográfica. Somos as víctimas dun proceso de deterioro, de servizos, de accesos, de capacidade para desenvolverte a nivel persoal e profesional. Como imos traballar no rural se non podemos desenvolvernos a nivel persoal no rural? Como podemos condicionar as nosas familias se realmente non hai servizos para garantir, por exemplo, educación e sanidade en zonas rurais? Ese é un dos grandes debates, e tamén son as mulleres rurais as que estamos liderando o traballo nestas materias. Por iso é superimportante, o primeiro, este tipo de espazos, este tipo de encontros, e que a nosa voz se escoite, que a nosa voz chegue, porque será a única maneira de comezar a transformar realmente o modelo social que temos e, sobre todo, o modelo que se impón sempre para a vida rural e que moitas veces non parte do territorio, que é o gran problema. Bueno, isto que era un pouco a tesitura social e a tesitura, bueno, o que me encontro sobre o territorio, o que a mí me empeza a xerar certas inquedanzas de cara a onde debemos traballar, porque como muller que vivo e traballo no rural teño máis deberes e obrigas que aquela que ha de desenvolver o meu traballo, que xa lle chega ben, non? Pero, bueno, temos outro tipo de situacións que temos que resolvernos porque somos habitantes do territorio, non? E sempre entendemos que, bueno, que o desenvolvemento de proxectos e todo o noso traballo ten que ir ligado a estes obxectivos, non? E a estas características, a estes elementos. Temos que ser consecuentes co impacto que xeramos no territorio, actuar en consecuencia, e iso é o que condiciona tamén o noso modelo de traballo. Contábamos que, bueno,
pechar as portas da nosa pequena fábrica, do noso pequeno obrador, deses 70 metros cadrados que eran a alma da Cernada, foi para min un dos momentos máis duros da miña vida. Porque a diferencia con todo o que puiden vivir a continuación, porque houbo de todo, levei máis golpes e paus ca a inexperiencia, é dicir, o proceso de aprendizaxe, a ignorancia, ser muller tamén, en algúns casos me serviu para levar golpes, muller e nova, porque aparte xa cho dicían previamente, xa non che viña desprevida a cousa, porque era esa relación. Pero o feito de ter que pechar as portas da nosa fábrica foi algo como imposto pola vida. Eu non quería facelo, pero tiña que facelo. E iso era incapaz de dixerilo a nivel psicolóxico. Entón, sabíamos que non podía ser un punto final, que tiña que haber unha continuidade, que tiñamos que lograr a forma porque o noso proxecto concebíase desa maneira. Eu sempre concebín a produción primaria ligada á transformación e á comercialización. Ese é o modelo de gandeiría que teño na cabeza. E que teño na cabeza desde que tiña 12 anos. E polo que traballei dende que me incorporei e polo que sigo traballando a día de hoxe moitos anos despois. E foi así como moi rápido, e grazas a outra gandeira da comarca, unha amiga, case unha irmán, que é Marta Álvarez de Granxa Maruxa, do concello veciño de Monterroso, decidimos que novamente a forma de facelo era facelo xuntas. Entendemos o cooperativismo como unha fórmula real, como unha fórmula operativa sobre o territorio e, además, como unha fórmula que nos permitiría e nos permite ás gandeiras e ás produtoras empoderar as nosas producións e dignificar o noso traballo e a nosa vida. E así o fixemos. No ano 2015 nacía a cooperativa As Vacas da Ulloa, que ven a ser ni máis ni menos que unha asociación de dúas familias gandeiras, Granxa Cernada e Granxa Maruxa, que temos a mesma vontade e o mesmo obxectivo e a mesma ambición na vida, que é seguir sendo gandeiras. É o único que queremos, seguir nos nosos territorios, seguir cos nosos proxectos e seguir habitando o rural e seguir facelo durante moitos anos e que as xeracións que veñan por detrás teñan a oportunidade de facelo se así o deciden. Comezamos a darlle voltas a este proxecto, a darlle forma, a desenvolver o que sería o noso obrador. Foi un proceso longo, xa vos adianto, vou fazer un pouco de spoiler, que ainda saímos ao mercado novamente hai un mes, dende o ano 2015. Quere dicir isto que eu, en algún momento, sentía a frustración de dicir, pero serei que nós, que somos, non sei, que non se nos dá ben isto, que facemos todo mal, que como é posible, porque a xente nos dicía, a sociedade nos dicía, pero como tardáis tanto? Pero es que é tan difícil, digo, ostras, pois non sei se é difícil ou non, pero a nos está nos costando un mundo. Tivemos que enfrontarnos todo isto cuidando dúas granxas, cada unha a súa granxa, que aseguro-vos que é unha nena moi exixente, e sabémolo ben todas as que estamos ligadas ao territorio. No noso caso, unha granxa de produción de leite, que conta agora mesmo con 100 cabezas, das cales unhas 64 exactamente están en ordeño. Estamos, lóxicamente, facemos gandería extensiva, todas estas etiquetas agora que vemos no mercado, extensivo, ecolóxico, bienestar animal, todo isto que se está inventando a industria estaba inventado. Todo isto é o que se facía no territorio e o que as gandeiras extensivas facemos no territorio dende hai moitas décadas. Non é algo que naza no ano 2020. De repente, con este ímpetu que nos entra a nivel social de poñerlle a etiqueta de sostibilidade a todo, non? Nos somos as verdadeiras, as defensoras da sostibilidade a nivel de producción primaria. E a cuestión é que con esa exixencia que temos de partida de ter xa unha actividade, de ter xa os nosos traballos diarios, tivemos que desenvolver un proxecto desde unha obra ata o desenvolvemento tecnolóxico, toda a parte sanitaria, somos de repente unha industria e como tal temos as exixencias que lle corresponden a unha industria. E iso aseguro-vos que leva moito tempo debullalo, asentalo e darlle a forma requerida para que por fin, e moito tempo despois, pero por fin, fai un mes exactamente, o día 19 foi o noso primeiro envasado, de novo o noso leite sai ao mercado baixo a marca Sen Mais. Isto é un logro no sentido de que por fin, é dicir, é como que de novo respiramos tranquilas porque volvemos a estar onde queríamos estar. E contándolle ás consumidoras o que facemos, por que o facemos. Iso que lle chaman marketing debe levar unha etiqueta a continuación que se debe chamar honestidade. Facemos o que facemos, podémoslo facer mellor ou peor, pero estamos en continuo movimento, en continua autoexixencia con nós mesmas, tratando de facer as cousas o mellor posible. Será a garantía de que os nosos proxectos teñan continuidade. Pero necesitamos contarlle aos consumidoras, e as consumidoras teñen que apostar por nós e confiar en que o noso proxecto ten ese valor e aporta ese valor.
Ese é o gran reto a partir de agora. De repente, entrar nese entorno hostil que é o mercado, que chaman mercado, tratar de afacernos a todas as novas ferramentas, a todas as redes, a web, ou non sei que, para tratar de facernos un oquiño. Pero coa honestidade de que somos gandeiras. Pódenos poñer moitas etiquetas, lévanos poñendo moitas etiquetas moitos anos. Somos emprendedoras, somos empresarias, mulleres, somos de todo, podemos ser de todo, claro que sí, e podemos con todo, pero en esencia, eu son gandeira. É o que fago. Levántome todos os días para muxir as miñas vacas, para facer o meu traballo, e remato o día muxindo as miñas vacas. E quero que siga sendo así. E se o día de mañá teño unha filla, gustaríame que polo menos ela entendera que ese proxecto de valor tamén é seu. A marxe de que a vida pois a leve por ese camiño ou non. Entón, bueno, non sei se de forma... Maravilloso. Moitas gracias, Ana. Eu xa vos decía que esta rapaza comunica que a verdad que ten non solamente tes relatos, senón que é con fundamento, senón que o sabes, que o transmites con emoción, que se ve que amas o que fas, e que estás moi orgullosa do que fas. O sea que, bueno, de verdad, os meus parabéns. E agora, se tendes algunha pregunta para Ana, pois é o momento. Porque a verdade é que sí que dá para preguntar. É o mellor de volver a encontrarnos, que por fin este relato é bidireccional e non estás diante unha pantalla, o sea, desconectándote cada 5 minutos porque non tes acceso a internet como ten que ser. Ese é outro problema do rural, sí. Sí, bueno... O de tecer redes, que é importantísimo, e sobre todo entre mulleres, por iso que o de poñervos de acordo dúas mulleres do rural, dúas mulleres emprendedoras dun proxecto similar, pois é importantísimo. Seguiremos esas redes, desde logo, eu pola miña parte, para apoiar todo, porque é fundamental. As mulleres temos que tecer redes sempre, en realidad toda a sociedade, pero as mulleres é fundamental, e as mulleres do rural máis, por iso que, como di sempre Rosi Arcos, o rural ten cara de muller. Sí, e ten nome de muller, e o traballo da muller probablemente, non, seguro, foi a que situou o rural no punto no que está hoxe. E de novo estou segura e convencida de que será a muller rural a que desenrede, debulle moitos das problemáticas que agora mesmo temos sobre a mesa, porque somos as que estamos defendendo ca nosa voz e o noso traballo o territorio, que non hai tampouco nada máxico ni nada que saquemos da chisteira, é dicir, esa é a realidade. Temos un problema estrutural moi grande, mencionaba dos redes, porque é a maior debilidade que temos agora. Eu sempre o digo, non? Que xa cansa un pouco tamén que a veces dentro do ámbito administrativo se nos utiliza como exemplo, casi como anécdotas, e eu non quero ver anécdotas. O sea, digo sempre, as mulleres non podemos aspirar a ser heroínas, porque ser heroínas é algo anecdótico, é algo de novela, é algo literario, o sea, somos mulleres reais. E non pode ser tan difícil. O que temos que entender é que se aspiramos ao título de heroína, significará que o traballo, o esforzo e a dor polo camiño foi moi elevada. E non ten que ser así. As empresas asentadas no rural, sempre o digo, estamos en desvantaxe competitiva sempre, con calquera proxecto que se ubique nun entorno urbano. Esa é a realidade. Temos un problema de accesos, temos un problema de conexión, temos un problema a todos os niveis con todo o que necesitamos para ser empresa no rural. Entón, hai por onde empezar a traballar. E necesitamos reivindicalo de novo polo mesmo, porque senón a veces parece que as estrategias se van un pouco polo lado erróneo, ou por onde... É dicir, é importante que a xente volve ao rural, por suposto, pero é máis importante que a xente non marche do rural. Porque senón a que regrese non vai encontrar nada, e novamente fuxirá. Porque hai unha serie de elementos que ligados á vida rural para os que non todo o mundo está preparado. É dicir, a soidade, cando é elexida e escollida, está moi ben. Cando é imposta, non está tan ben. E temos moitos exemplos sobre o territorio. Claro, creo que tamén unha das labores que temos por diante é desmitificar un pouco a vida rural. A vida rural, para min, lóxicamente, a calidade de vida que teño a día de hoxe non é comparable. Pero porque é o meu modelo de vida, eu concibo a miña vida desa maneira, sabendo que de lado deixo certos servizos ou certas cuestións que tería noutra ubicación. E sei non porque coñezo máis ou menos, non é como unha persona que nunca salira da aldea, non?
E a pregunta é, todo o mundo está disposto, se regresa ao rural, a vivir nesas condicións? Porque non nos enganen, é dicir, se queremos cambiar a imaxe actual do rural, primeiro hai que facer un traballo antes de vender unha imaxe que non é real e que tampouco creo que sea necesaria, non? Pero ahora falase moito do rural como un espazo óptimo para o teletraballo, non? Que de repente, co tema da pandemia, moita xente regresou porque, bueno, encontraba un espazo de confort, de tranquilidade e eliminaba ese factor de estrés que acompañaba a vida urbana. Pero de repente entran outros elementos de estrés, como que non teño conexión a internet, non teño telefonía fixa, non teño ningún servizo tipo entidade bancaria, etcétera, non sei cantos kilómetros. Ese é o noso rural. É ese. As que estamos aquí queremos cambiálo. Claro que o queremos cambiar, porque entendemos que non é de xustiza que a situación sexa a que é. O que pasa é que tamén teñenlle que dar, é dicir, teñen que fomentar esas oportunidades. A administración ten que fomentar oportunidades no rural para que haxa interese en asentarse no rural e ter unha vida digna. Mais alá que che guste o rural, tens que ter oportunidades de vivir nel. Exactamente, e a túa familia non podes condenar a túa familia, moitas veces pode pasar isto. A miña parella é unha persoa que, ainda que naceu nun entorno tamén rural, nunca estivo ligado nin ao sector primario, nin ao sector agrogandeiro. Que ocorre? El veuse a vivir comigo. Realmente, de outra maneira, a conciliación sería imposible. Además, tendo en conta que é cociñeiro, o sea, que somos dous sectores que coidado, para buscar un punto de encontro aí hai que facer tamén virguerías. Pero, a veces, bueno, podería ter o pesar eu de hasta que punto puiden condenalo a él. Non? É dicir, por que temos que lidiar con ese tipo de sensación? E non é real, eu sei que está encantado, e estou encantada ca situación, e é unha pasada a capacidade de adaptación e de recoñecerse como parte do proxecto, non? Pero nun momento inicial sí que xurde esa duda e esa angustia, non? Desde a que punto podemos condenar a aqueles que están con nós, non? Aquelas persoas que están cerca de nós. Esperamos que... Bueno, non sei se tendes algunha pregunta. Sí, hai por aí algunha pregunta? Sí, a ver. Vale. Entón, esa é a pregunta. Sí, pregunta Paulo Frederico. En que medida se pode dicir que o chamado turismo rural pode acabar co rural que referiu? Vale. A ver, aquí podemos establecer como distintos modelos ou estrategias, non? Pódese pensar, por exemplo, que unha alternativa para o noso rural é convertilo nunha habitación, por suposto, é dicir, que non necesariamente xeremos emprego no rural, pero que as condicións de vida no rural favorezan que haxa familias, que haxa persoas que vivindo aquí traballen fora, por exemplo, non? Digo pola similitude e logo podemos falar do turismo rural porque non entendo o enfoque tampouco da pregunta. Pero podemos pensar nese modelo para o rural e realmente pensades que sería viable. Que é o que mantén o rural vivo ou cal é a función nosa como individuos vertebradora no rural? Que teñamos actividade, que coa nosa actividade, que a nosa ganadería extensiva coidemos o terreo. Estamos realizando unha función ambiental que nos corresponde a todos como especie e como sociedade. A especie humana ten a obriga de coidar o planeta, de coidar a natureza, de preservar a biodiversidade en materia de fauna e flora, pero somos as que estamos ligadas ao territorio as que facemos esa tarefa, moitas veces mal recoñecida, e que non é doado de exercer e de executar en moitos casos, non? Entón, a maneira de exercer esa función é tendo actividade, coas nosas actividades. O noso papel sobre o territorio radica niso, en que non solamente vivimos e temos un modelo de vida no rural, sino que traballamos e que as nosas actividades coidamos do noso rural. Por lo tanto, creo que hai que lograr un pouco ese equilibrio, é dicir, lóxicamente, a vida no rural ten que ser posible, pero o que temos é que coidar da actividade que mantén vivo o rural. Exactamente.
En canto ao turismo rural, as opcións que van ligadas á vida, son moi variadas, hai moitísimas estrategias, claro que é totalmente válido e compatible. Eu sempre o digo, o rural non soamente se reduce a agricultura e gandeiría, estamos vendo que é un espazo óptimo para o desenvolvemento da cultura, que ademais é un reservorio de cultura e tradición que hai que poñer en valor, e non hai que poñer en valor nunha cidade, non hai que contar o que se fai en X aldea nunha cidade, non hai que reunirse de cara ás estrategias da gandeiría sostible nunha cidade, faino nunha aldea, a pé dunha granxa. Non, porque estamos a falar diso. Entonces, o enfoque creo que se debe facer desde o territorio. Sí, eu considero que o que faltan é plans estratégicos de zonas sin saturar. Sin saturar, por exemplo, en canto ao turismo rural, porque pasou con fondos europeos, xa en etapas de fondos anteriores. No inicios do 2000, fora. Sí, que ao final pois se bloquearon porque saturaron zonas sin ter un plan estratégico. Puxéronse a subvencionar sin xeito o turismo rural, sobre todo grandes mansións, que realmente, bueno, había que ver que valor añadido teñen para o rural. Pero, bueno, que sí, que faltan inversión, pero con sentido. Exactamente, e dende o territorio. Definindo ben as necesidades de cada zona. Non sei se contestamos exactamente, pero... O que quería dicir é que se o turismo rural non é expresado dunha visión urbana do rural, é que eu non entendo ben o portugués. Non entendo mellor ben. Que é unha visión que... Ti entendes portugués, verdad? Perdonade, pero non entendo ben. Que poida ser un modelo urbano, non? A hora de abordar a estrategia de habitabilidade rural. Pode ser. O que queres dicer é se o turismo rural non é a expresión dunha visión urbana do rural. Sí, pero, a ver, pero tampouco, a ver, ten moitos matices. Hai moita xente, hai moitos proxectos, hai compañeiras gandeiras que tamén, o sea, que buscaron no ecoagroturismo, por exemplo, unha alternativa e complemento, pero como complemento tamén ao proxecto primario para poñelo en valor e dicir, ese modelo está ben. Creo que é un modelo real, que é un modelo tamén que traballa sobre o territorio. Era un pouco o que dicía a compañera, o que non podemos é tampouco perder o norte. É dicir, de repente, facer unha desviación de fondos nunha liña que non surtiu efecto, porque eso creo que foi a comezos do ano 2000 e proliferou os proxectos de reforma para turismo rural dunha maneira brutal, casas que estaban cerradas en poucos anos. É dicir, os plans estratégicos deben facerse desde o territorio cun orzamento axeitado aos obxectivos e ás liñas de traballo, non? Entendo que tampouco é tan difícil. E moitas veces contar coas persoas que habitan o territorio, que tamén todo pasa por iso. Se queres saber o que está pasando, fala con alguén. Se ti non estás, porque eu entendo que, bueno, se lexisla desde oficinas, se lexisla moitas veces desde urbes, e tens que facelo non solamente para urbes, porque lexislamos para todo o territorio, pero tens que achegarte a él de alguna maneira. Sí. Un pouco ao fío do que era estar falando, traballos que fixen cando estudiaba aquí os cursos de doutoramento no final dos 90. Grazas. Existiu tamén unha certa instrumentalización do rural, e existe, non? E por outro lado, todo este movimento cara a terciarización do rural, donde entra esta cuestión do turismo, que eu creo que precisamente se fixo, por un lado, instrumentalizando a certas persoas do rural. Eu, por exemplo, fixo un traballo sobre o turismo rural no líder de Porto de Mouros, e aquelo é un escándalo, foi un escándalo. Foi dar casas a certas persoas claves de certo partido político, xa é de libro, e casas que están hoxe pechadas, non? Cantos recursos se tiraron, se desbotaron e que acabaron redundando un pouco en que se valeirara toda a parte primaria do rural, que é a que realmente o ten que soster. En que medida pensas tú que ese camiño aínda, ou esta tendencia á terciarización ou a isto de vamos a ser todos como este parque temático que temos aquí en baixo, non? Hasta que punto non está aínda acontecendo isto no rural? Eu creo que sigue acontecendo, que moitas veces se queren construir alternativas ou modelos, pero que novamente non está... Por que non usamos os modelos que están agora mesmo en funcionamento? Non creo que sea necesario inventarse un novo modelo de aldea. As aldeas que existen a día de hoxe
son o equilibrio entre as condicións do territorio nesa zona, nesa rexión, as posibilidades a nivel de explotación no termo productivo e as condicións de vida, é dicir, traballas sobre o territorio, aí está o modelo que tes, como podes melloralo? Poñamos sobre a mesa que necesitamos para mellorar aquí as condicións. Eu creo que a veces que se dan paus de cego, que parece que estamos, non sei, dicir, creo que é unha situación que ademais que non é de onte, que houbo tempo, moito tempo perdido. Cada aldea que se pecha no rural supón a perda dun patrimonio, e non só material, non falo do material, brutal. Porque eu, en poucos anos, vin como as dúas aldeas máis próximas á nosa se pecharon. Vale, agora, poñamos por exemplo, que facemos unha chamada, un chamamento, ofrecemos de todo, bueno, as condicións FETEM de top 10, para que alguén se asente nunha desas dúas aldeas. E as persoas que cheguen ali, que fan? De quen van a aprender? Quen lles vai contar o que ali se facía? Ou como se facía? Porque, o sea, é algo que estamos vendo. Eu estou nunha zona na que, bueno, sí que hai moita xente que está regresando ao rural, pero, bueno, claro, cun perfil que nada ten que ver. Xente que ten unha capacidade económica mediana e o que utiliza o rural como un retiro. Vale, é válido, é unha opción válida. Válida a nivel humano, a nivel de cifras, pero non válida a nivel de territorio. Porque o abandono do rural xa sabemos o significado que ten e as consecuencias inmediatas que ten. Vémolas todos os anos. E son nefastas. Entón, estamos perdendo, por outra parte, unha gran cantidade de superficie útil. Porque se é outra. Isto todo vai ligado tamén aos plans de ordenación territorial que temos aquí. É dicir, estámoslo vendo. Eu levo vendo meses cortando carballeiras ao meu redor. Pero carballeiras enteiras. E con impunidade. E, mentras tanto, as persoas que necesitamos acceder á terra non temos posibilidade de facelo. E estamos condicionadas moitas veces por esa materia. Ou se alguén se asenta nun territorio, como queira facer algo ligado á terra, malamente, dependendo de onde se asente. Vai a ter opcións. Entón, eu creo que moitas veces as estrategias van por onde non deben ir e o que dis ti é que ao final todo redunda nun malgasto de recursos que son de todos e para todos. Entón, eu tampouco teño receitas máxicas. Cada un conta a súa experiencia e cando vives nun territorio sabes perfectamente cales son as debilidades dese territorio e que é o que necesitas ti e cales son os atrancos que ti atopas día tras día. Porque isto é algo que a nós nos pasou, é dicir, eu teño problemas cos accesos á granxa, moitísimas queixas por parte de camións, por parte da xente que ten que entrar e chegar a nós. E agora que estamos ca fábrica, que vos conto unha anécdota, un dos últimos repartidores que me trouxe un paquete da fábrica dixome, bueno, espero non ter que vir aquí moitas veces. E digo, oye, pois espero que teñas que vir aquí todos os días. Que me queres condenar ao fracaso? Porque se ti non me ves a traer mercancía que eu non envaso leite. Non, o sea, pero que tipo de construcción mental temos agora mesmo? Non teño cobertura móvil na miña granxa, na miña fábrica. O teléfono fixo funciona 4 días e falla 2, 3. O internet satélite, pero bueno, como tiñamos un corte, tamén podemos esperar a que se resolva a incidencia 4 días. E a devolución que che fan polos danos e prexuizos son de 5 euros, máis ou menos, a última vez. Estamos esperando por un transformador funcionando cun generador, porque se estiveramos no polígono industrial, pagaría a administración local, pero como estamos nunha aldea, non o paga nadie, pagámoslo nós, pero non vai ser noso, porque o transformador non vai ser noso. Esa é a realidade de vivir e traballar no rural. E o digo, veño moi chorada da casa. Digo porque hai que posicionar a demanda. Non laiamos. Oi, que sempre nos queixamos, e que se o precio do leite, que se aquilo. Non, señores, non. Contamos que é o que nos pasa e cales son as nosas dificultades, porque nos están retirando o dereito de traballar e vivir aquí. É iso que non imos permitir. E eu pelexarei e seguirei pelexando, día tras día e ano tras ano. Pero claro está que non debería ser así de difícil, non? Porque eso tamén foi un dos argumentos que máis escoitamos cando levantamos a fábrica e este novo proxecto. Houve moitísima xente que nos dixo, pero que se houbera desfeito no polígono industrial xa estaba, era moito máis fácil. E digo, e que sentido ten? O sea, aquí teño a miña granxa, aquí está a produción primaria. Elas son a orixe de todo e este proxecto é unha necesaria continuidade do primeiro. Que sentido ten leválo a un polígono industrial? Eu ordeño, envaso leite a 20 metros dende ordeño. E o leite chega a Compostela a unha tenda e recorreu 60 kilómetros. Canto viaxa un cartón de leite ata que chega ás nosas neveiras? Algúnha vez os parastes a pensalo?
E ao mellor ordeños na miña granxa tamén, Se comprades un puleva ecolóxico, tamén se pode ordeñar na miña granxa na Cernada, pero canto viaxou? Necesitamos un cambio, o problema do consumo nesta sociedade é moi grande e a todos os niveles, non só a nivel de alimentación, pero temos un problema moi grave. E xa iso se enlazas coas dificultades que hai no primeiro eslabón na produción e que é imposible atopar un equilibrio. Estamos continuamente na corda floxa. E isto non é pesimismo, non é laiar. Isto é expoñer unha realidade. E a demanda ten que articularse desa forma, con voz, con estrutura, con forma. Non é un relato pesimista, é un relato de fortaleza e de empoderamento, que é o que tratamos de posicionar día tras día. Bueno, en definitiva, está claro que non é que morro o rural, é que nos temos que dar conta de que non vivimos sin o rural. Por iso que a administración, as administracións, teñense que dar conta de que do que necesita o rural e facerse cargo de impulsalo, porque se morro o rural non hai vida. Bueno, pois moitísimas gracias, Ana, de verdad, moitísima sorte co voso proxecto, porque o merecedes, pero moitísimo. Gracias. Gracias.